Grupo Noia de Automoción patrocina este programa. Ola de novo, estamos de volta en tempo de preguntoiro. Como xa lles adiantaba, o remate do tempo de novas, hoxe recibimos a Paula Prado. Paula, boa noite, benvida. Hola, boa noite. Temos que empezar falando dos orzamentos, é o tema destes días, os orzamentos xerais do Estado. Voulle pedir, en primeiro lugar, que faga unha valoración xeral de como tratan estas contas a Compostela, especificamente. Pois, falando de valoracións xerais, hai que ter en conta o contexto económico no que nos atopamos. Non podemos facer unha valoración dos orzamentos sin ter en conta a situación de España, a situación de Galicia e a situación de Compostela, pero sobre todo a situación de España. Unha situación na que estamos nun momento importantísimo para o noso país, donde o fundamental é controlar o déficit e pagar a débeda, non? Ademais de controlala, de non xerar máis deuda. Por tanto, nese momento de control de déficit e de pagar a débeda, é dicir, de pagar o que debemos e de controlar que non debamos máis e de controlar pois a prima de risco, bueno, esas cousas que oímos falar todos os días, pois lóxicamente estamos ante uns presupuestos de crise económica e como tales, pois o prioritario é pagar a débeda, o prioritario é non endebedarse máis e o prioritario é facer frente aos recursos, aos servizos máis importantes, que son sanidade, servicios sociais, educación, e iso si se garante nos orzamentos do Estado. Lóxicamente, para Compostela, pois non son uns orzamentos bons, pero tampouco son malos, tendo en conta os orzamentos xerais, o contexto no que estamos enmarcando estes orzamentos. Por tanto, non podemos queixarnos, nin podemos laiarnos. O que é prioritario é sacar o país desta situación na que nos atopamos e se estes orzamentos van a axudar a que España este na senda do crecemento, pois nós non podemos remar en contra. Ao contrario, todos temos que remar a favor da recuperación económica do noso país. Fala vostede que son uns orzamentos propios dos tempos nos que vivimos, dos tempos de crise que vivimos. Dende a oposición xa sabe que a lectura que fan é que Santiago é peor tratada que outras cidades. Entón desmontarías un pouco, non, ese argumento dos orzamentos de crise. Non, bueno, eu escoitei decir aos voceiros dos grupos da oposición algunhas cousas inexactas. Por exemplo, escoitei ao señor Bugallo e ao señor Cela falar de que o Consorcio da Cidade pois tiña 1,2 millóns de euros de orzamento, cando é falso, porque o orzamento do Consorcio da Cidade son 5,2 millóns de euros. Eu creo que ese orzamento para o Consorcio é un compromiso importantísimo do Goberno de España con Compostela. Por qué? Porque, por exemplo, para o Consorcio de Toledo ou para o Consorcio de Cuenca, o Estado fai unha inversión de 1,4 millóns de euros. Estamos falando que nun contexto de financiación de consorcios, os tres consorcios de España que están nesa mesma partida orzamentaria, que son Santiago, Toledo e Cuenca, Santiago leva 5,2 millóns de euros e Toledo e Cuenca 1,7 cada un. Por tanto, eu creo que Santiago non sale mal parado nesa partida orzamentaria, sobre todo tendo en conta que o consorcio é un instrumento importantísimo en Santiago de Compostela, co que se fan moitas obras de rehabilitación no casco histórico, que é patrimonio da humanidade, e, por tanto, é un atractivo importantísimo a nivel turístico e que xenera moita actividade económica na cidade, ademais de cofinanciar pois outras obras, infraestructuras, outros servicios, de colaborar coa universidade en determinados programas moi importantes para Compostela. Por tanto, bueno, aí se desacreditan os propios voceiros dos outros grupos cando, xa digo, insisto, eles falan dun orzamento para o consorcio de 1,4 millóns de euros cando a realidade é que son 5,2 millóns de euros. Bueno, teño que dicir que onte Rubén Cela neste mesmo espazo rectificaba un pouco esa cifra de pouco máis dun millón de euros, recoñecía a existencia deses 5 millóns e dicía que, bueno, que case a mellor noticia dos orzamentos para Santiago, o tema do consorcio, que o resto, pois pouco se pode salvar. Bueno, non sei a que se refire cando pouco se pode salvar. Eu tamén lles escoitei criticar o orzamento para a depuradora da Silvouta. Resulta sorprendente que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista critiquen que veña 500.000 euros para a depuradora de Silvouta.
Temos que ter en conta que eles levan gobernando máis de 20 anos en Compostela e o Bloque, o Partido Socialista, concretamente, estiveron 12 anos gobernando Compostela e, ademais, o Bloque cas competencias na depuradora. Resulta sorprendente que agora digan que non, bueno, que lles parece pouco, medio millón de euros para a depuradora. Ben, o Partido Popular foi quen de cambiar a ubicación da depuradora, que era unha demanda dos veciños da zona. O Partido Popular foi quen de asinar un convenio con Aquanorte, que o Partido Socialista, nin o Bloque Nacionalista Galego, nin tan siquiera foron capaces de chegar a ese punto. Por tanto, nos estamos iniciando o proceso para poder ter unha depuradora en Compostela, que iso vai permitir que nos atopemos, bueno, pois con menos residuos nos ríos e moita menos contaminación, que ata agora si hai, porque a depuradora que hai non dá abasto. É un proxecto que evidentemente leva 10 anos no forno. E eles, durante 10 anos, non foron capaces de sacar adiante. E agora que o Partido Popular está facendo o posible para sacar adiante o proxecto da depuradora, que temos orzamento para a depuradora, agora o critican. Insisto, non é un momento de remar en contra, é un momento de remar a favor e de decir, bueno, son proxectos que están en marcha, son proxectos importantes para a cidade e son proxectos necesarios. Eles, bueno, pois se dedican a criticar porque, claro, para tapar a súa propia incompetencia, cando tiveron a posibilidade de xestionar esa depuradora e non foron capaces de facelo. A dúbida é se con esa partida de medio millón de euros vai dar tempo a cumprir os prazos que exixe a Unión Europea, bueno, pois para esa subvención que está comprometida, e sen a cal sería bastante complicado, non, construir a depuradora, tendo en conta cales son os fondos que ten o Concello e a Xunta tamén, non? Mire, os prazos para rematar a depuradora cada vez se acurtan máis. Pero tamén se acurtan porque eles non foron capaces de facer ni unha sola xestión a prol da depuradora. Por tanto, os prazos non os incumprimos nós. Os prazos os incumpriu o Bloque Nacionalista Galego, que tiña as competencias en medio ambiente na legislatura pasada, e os incumpriu o Partido Socialista, que gobernaba co Bloque Nacionalista Galego na legislatura pasada, máis na anterior. O proxecto de depuradora leva 10 anos en riba da mesa. 10 anos en riba da mesa. E que é sorprendente que nos digan a nós que non se van a cumprir os plazos. E eles que fixeron en 10 anos. Claro, nos buscamos solucións aos problemas. En este caso, estamos buscando unha solución para a depuradora. E pídolle ao señor Cela e ao señor Bugallo que estén tranquilos, que seguro que imos cumprir os prazos para que a depuradora este en marcha o antes posible. E seguro que nesta legislatura teremos a depuradora da Silvouta. Estou completamente convencida. Bueno, pois imos a ver se hai sorte, non? E por fin conseguimos esa depuradora. Sorte non, traballo. Traballo, bueno. Outro proxecto que está en dúbida, donde tamén poñían o acento tanto PSOE como BNG, é no tema da ampliación da autoestrada AP9, que non aparece nos orzamentos. Non sei aí como ves, se tamén está esperanzada en que algún día vexamos esa actuación. Mire, vou falar con ironía. Vou falar con ironía da ampliación da AP9. Mire, eu pensei que ese proxecto xa estaba. Porque eu recordo nas eleccións municipais que 15 días antes de ser a data das eleccións, o señor Bugallo anunciou como como a gran noticia que se tiña reunido co señor Blanco e que iba ao Consello de Ministros da semana seguinte o proxecto da ampliación da AP9. En ese Consello de Ministros non pasou nada. Entón, o señor Bugallo tuvo que rectificar e dicir que non eran ese, que era no seguinte. E claro, desto se fai máis dun ano e medio. Entón, o mellor había que preguntarlle a él que por que non está feita esa ampliación da AP9. En fin, en serio, eu creo que non se pode criticar proxectos que levan en riba da mesa moitos anos e que, por suposto, que a nos gustaría que se pudesen facer, pero hai que ver a realidade. Os orzamentos son uns orzamentos realistas para o contexto económico no que nos atopamos e, lóxicamente, ese é un proxecto que a nos gustaría poder levar adiante, como outros moitos, pero agora toca manter os servicios públicos esenciais. Toca manter a educación, toca manter os servicios sociais, toca manter a dependencia, toca manter a sanidade pública. Eu, sinceramente, prefiero poder chegar a un hospital a urxencias e que me atendan sin ter que pagar un solo euro que ter o tercer carril da autopista. É unha actuación logo non prioritaria. Neste momento non. Neste momento o prioritario é manter os servicios públicos básicos. Para min é prioritario manter a sanidade pública e universal e gratuita.
Para min é prioritaria a educación dos nosos fillos, das nosas fillas. Para min é prioritaria pois as tasas universitarias, que a xente poida estudiar na universidade sin que eso supoña pois un sacrificio para os seus pais ou que as persoas que menos teñen non poidan estudiar. Para min é prioritario eso, claro que sí que é prioritario. E eso ahora mismo, se non deixamos de invertir en infraestructuras, non podemos invertir en persoas. E para min ahora as persoas están por riba do ladrillo, do asfalto e de calquera outra infraestructura que se poida plantexar. E iso garántese cos orzamentos? Por suposto que sí. Ese acceso á sanidade, á educación... Por suposto que sí. Por suposto que sí, a mí non me cabe ningunha dúbida. Centrándonos de novo en Compostela, a oposición tamén dicía, a última cuestión pola que lle pregunto das que deixaba a oposición, dicían que isto que está sobre o papel, pero que hai que ter en conta que estes orzamentos chegan antes dun posible rescate e antes de convocatorias electorais no País Vasco, en Cataluña e en Galicia. Dicían que isto pode significar que despois haxa novos recortes e desaparezcan novas partidas. Ben, non o sei. Eu non sei se despois haberá que axustar os orzamentos porque a prima de risco sube. Mire, o ano pasado, este ano no que estamos, a prima de risco estaba orzamentada para 300, para asumir 300 puntos. Houbo días que a prima de risco chegou a 400, a 500. Lóxicamente, se temos que pagar máis cartos pola prima de risco, de algún sitio teñen que salir os cartos e probablemente houbo partidas orzamentarias que se veron comprometidas para pagar a débeda. Pero por eso digo que os orzamentos son realistas e que o prioritario é manter os servicios públicos esenciais e pagar a débeda. O que non podemos é facer o que está facendo o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, dicindo que para reactivar a economía hai que gastar máis. Que queren outro plan E? Queren que fagamos máis aceras? Queren que fagamos máis parques? Pois mire, non, eu prefiro pasar por unha acera que ten unha loseta rota, pero insisto, ter unha sanidade pública e gratuita. Esa é a diferencia entre a forma de gobernar uns e outros. Eu, dende logo, creo que estes orzamentos son uns orzamentos realistas e que, que se nun momento determinado mellor hai algunha partida que sufre unha variación porque hai unha situación de emerxencia que o require, pois haberá que asumilo. Eu creo que o Partido Popular no Goberno de España non está pensando nese escenario, máis ben o contrario, estamos pensando en un escenario de recuperación, de facer axustes agora mesmo precisamente para entrar canto antes na senda da recuperación. Esa é a idea. Lóxicamente, pode haber variacións, os mercados están en constante movimento, os especuladores, hai moitísimos condicionantes que non son controlables polo goberno e, por tanto, se algo non é controlable, pois evidentemente a veces produce danos colaterais ou consecuencias imprevisibles, pero precisamente por eso, porque son imprevisibles, non se poden prever no orzamento. En este sentido, eu confío en que as partidas que están asinadas van ser as que son, porque ademais son realistas, non están infladas en ningún caso, e de feito están sendo criticados porque son baixiñas. Están servindo os orzamentos para facer campaña tamén, non? Nestes momentos, como leva vostede a pre-campaña aínda? Sí, estamos en pre-campaña, estamos tomando contacto con asociacións, con entidades, cos veciños, cas veciñas, falando ca xente, explicándolles o que fixo o Partido Popular na Xunta de Galicia estes casi 4 anos de goberno, e explicándolles cal é o noso proxecto de futuro, explicando ese balance positivo do presidente Feijóo e o seu goberno reducido de 8 consellerías, no que Galicia está no número 1 das comunidades autónomas. Podemos decir que Galicia, a día de hoxe, é a comunidade autónoma máis solvente de España. Eu creo que como galegos nos ten que enorgullecer poder estar nese punto de partida. E digo un punto de partida porque eu creo que Galicia xa está en condicións de iniciar a senda do crecemento. Ese é o proxecto que temos para a segunda legislatura do presidente Feijóo. Teñolle que preguntar explícitamente por Compostela, porque onte tamén lle preguntaba a Rubén Cela e non lle chegou o tempo para dicir as cousas que, segundo el, o presidente Alberto Núñez Feijóo fixera mal para Compostela. Así que voulle dar o dereito de réplica e que me diga vostede as que fixo ben para Santiago, en concreto. Santiago é a capital de Galicia e mantívose o Estatuto de Capitalidade, mantívose a aportación que fai a Xunta de Galicia para Santiago como capital. Temos as axudas para as aerolíneas internacionais e para as low cost que permiten que Santiago este á cabeza dos
aeroportos en canto á afluencia de turistas e de visitantes para Compostela. Compostela non podemos esquecer que o 25% do Produto Interior Bruto está situado no sector hoteleiro, hosteleiro e turístico e, por tanto, eu creo que esas son cuestións moi importantes, non? E despois, bueno, pois cuestións ao mellor un pouco máis pequenas, non? Pois como é a variante de Aradas ou algunhas outras aportacións, sempre hai un apoio absoluto en calquer asunto que, bueno, pois que plantexemos a Xunta de Galicia, tanto sea en materia de formación para desempregados, como sexa en materia de medio rural para o campo, que tamén Compostela ten unha parte rural moi importante. A Plaza de Abastos tamén é outra realidade que tamén a Xunta de Galicia fai unha aportación, porque esta Plaza de Abastos que, bueno, ahora enlazando un pouco cos orzamentos do Estado, que ve máis de 1 millón de euros para a Plaza de Abastos, está cofinanciada por 3 administracións, que son o Concello, a Xunta de Galicia e a Administración Xeral do Estado. Pois tamén un compromiso importantísimo na Plaza de Abastos. Non podemos esquecer que a Praza de Abastos é o segundo monumento máis visitado en Compostela despois da Catedral. E, bueno, pois para nós tamén é moi importante ese respaldo na Praza de Abastos. O edificio dos xulgados, máis de 3 millóns de euros nun novo xulgado en Fontiñas, creo que tamén é unha moi boa noticia, sobre todo tendo en conta pois o contexto no que nos atopamos, o feito de que, bueno, pois que o edificio dos xulgados quedara pequeno e a Xunta de Galicia apostara por Compostela para ter un novo edificio judicial, creo que tamén é moito de agradecer. E o que queda pendente, pois, por exemplo... Moitas cousas. Moitas cousas, pero, por exemplo, das que máis que se ven falando, o Centro de Saúde de Galeras, o de Conxo xa sabemos que de momento non, Centro de Saúde de Galeras, Escola Oficial de Idiomas, ampliación do Conservatorio. Cree vostede que se o PP segue gobernando na Xunta serán para a próxima legislatura? Pois vamos a ver, o Centro de Saúde de Galeras xa está en proceso de licitación, quero dicir, xa parece que é unha realidade, por tanto, é factible que na próxima legislatura teñamos o Centro de Saúde de Galeras. O de Conxo non, pero non porque a Xunta non o quixera facer, sino porque esa foi unha promesa do ano 2007, fíxese vostede, estaba gobernando o bipartito, no ano 2006, veu a Conselleira de Sanidade de Santiago a prometer 2 centros de saúde e no 2012 estamos falando deses centros de saúde. Resulta sorprendente. Ben, nese momento, nin o goberno anterior foi quen de ceder a parcela que era precisa para facer eses centros de saúde e agora se laian de que non estén feitos. Ben, en Conxo houve un estudio que fixo a Consellería porque a previsión que tiña feita anteriormente o Partido Socialista era dun crecemento máis grande de poboación nesa zona, crecemento que non foi de acorde ca previsión que tiña Sanidade. Por tanto, non parece razonable que se o crecemento de poboación non foi tan grande como se tiña previsto, non é necesario ese centro de saúde porque, ademais, o que hai actualmente resolve perfectamente a atención sanitaria de todas as persoas que viven nesa zona. Dime vostede da Escola de Música. Non, da Escola de Idiomas, perdón. Pois na Escola de Idiomas... Pidolle brevidade porque creo que se nos vai rematando o tempo. Sí, pois non hai nin 15 días que llevamos a Xunta de Goberno pois a cesión da parcela. Outra das grandes promesas do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que tampouco foron quen de facer cando gobernaban, e fomos nós os que fixemos esa cesión á parcela. Eu creo que o proxecto tamén pois será unha realidade na próxima legislatura. Moi ben, pois quedan aí. É vostede optimista, con moitos proxectos. Bueno, moitos non, algúns, pero sí, lóxicamente hai que ser optimista, pero tamén realista. Eu creo que hai que ser realista porque os tempos así lo exixen. Bueno, pois Pablo, rematouse o noso tempo, para dentro de 15 días falaremos de outros proxectos tamén. Seguramente. Moitas grazas. Gracias a vos. Pois ata aquí chegou este preguntoiro. Sigan vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.